O pasado romano castrexo e medieval conviven neste lugar, o Castro de San Lourenzo. 700 anos condensados que nos fan retroceder no tempo neste xacemento lucense situado na parroquia de Cereixa, no concello da Pobra de Brollón. O Castro de San Lourenzo, digamos que fixemos dous sectores de excavación, cada un destes dous sectores, digamos que é unha fiestra, non? Unha ventana que se abre a cada un dos períodos de ocupación deste lugar, non? O que vemos aquí detrás de min serían os restos eh máis antigos deste acementos, os restos que teñen aproxima aproximadamente aproximadamente 2000 anos, serían do século I d.C. de Cristo e pertencen ao que sería un povoado eh mineiro romano, non? Eh, no outro sector da lá, o que vemos é unha ocupación totalmente diferente, unha ocupación eh, de mil anos de antigüidade e que xa ten que ver eh, coa idade media, en torno ao século X, e vemos eso, pois dous mundos completamente diferentes neste castro de San Lourenzo. Preto de 8.800 metros cadrados, no que un dos maiores atractivos que podemos atopar neste proxecto arqueolóxico Son as tumbas medievais datadas entre o século X e XII. Sabemos esta cronoloxía un pouco por estas orelleiras, non estas pedras que ten ao lado que sería a cabeza do defunto e que sabemos que se empregan neses, neses momentos. Non? As tumbas, pois eso, pola periodización, non? que é un momento digamos, de implantación definitiva do cristianismo nesta, nesta zona, son interesantes, pero tamén polo que temos atopado dentro das propias tumbas. Non? Temos atopado restos óseos en tres destas catro tumbas, que nos poden dar información incluso a nivel xenético, non? a nivel de ADN. Durante as excavacións atopáronse restos romanos, medievais e tamén outro tipo de obxetos como estas moedas do século XVII, que enriquecen aínda máis o valor histórico do Castro de San Lourenzo é outra alternativa turística na Ribera Sacra na que sobre espectaculares escenarios naturais como este atópanse recunchos históricos que aceptan visitas. Estamos realizando durante os meses de xullo e agosto pois, unha campaña de, de visitas guiadas, levamos pois, máis de 600 persoas que visitaron o, o xacemento, que dá unha media pois, de 10-12 persoas, Eh, tivemos visitas diarias e eh, ainda teremos ata final de agosto pois, eh, todos os días entre semana excepto lunes a sete da tarde e fin de semana as once a sete un formato de visita un poquinho máis longo no quedamos un paseo pola, pola parroquia de Cereixa. Situado a Ocarón dunha da ruta xacobeas que chega ata Compostela, peregrinos e visitantes saen maravillados deste lugar que conxuga a lenda e a historia verdad e que a xente marcha moi contenta, non tanto o público máis local como os peregrinos sobre todo. Eu penso que hai unha sensación tamén de que a xente está moi acostumada a visitar a cementos arqueolóxicos finalizados, por así dicilo, non? Aquí, sensación de que poden ver algo dende o comezo, poden ver a xénese dun proxecto, poden ver a incluso nas visitas entre semana poden ver o equipo traballando, non? A metodoloxía. É a oportunidade perfecta para darse un paseo pola historia.